Boas tardes, amigos. Estamos no último piso que rehabilitou Lares. Estamos a punto de rematarlo todo, pero vamos a dar o toque final. Que podíamos facer, Juanma? Pues mira, temos por aquí uns colgadores moi chulos que se chaman Family Clip, que a verdad que solamente llegan a quedar geniales. Vámonos probar? Vamos a obra. Veña. Bueno, aquí temos unha caixa. Abrímola? Sí, vamos ver o que nos atopamos, porque sabemos que os hai de varios colores e tamén personalizables. Mira. Guau, este vermello, que chulo. Sí, verdade, pois mira, tamén nos traen os tornillos para colocar. Vale. Nada, polo que vexo ten unha colocación moi sinxela. Atreveste ti a colocarlo? Sí, sin problema. Vale, pues mira, vamos a escoller de entre todas as cores que hai, vemos onde os colocamos e ti executas, vale? Veña, mans a obra. A ver. Anda, que chulo. Esta é a peza das que vos falábamos, vale? Que podemos facer? Que Family Clip nos ven, porque hai no de varios colores e incluso se poden personalizar con nombre. Este vai ser vermello, eh? Sí. Creo que sí. Ah, é vermello. Vamos a escoller. Sabemos que ten varias colores, tamén que se poden personalizar. Mira, por aquí. No, no se te ve, acércate. Ahí.